Así daban a benvida adiantada ao 2026 este mediodía en Vila García. Cunha praza de Rabella ateigada, máis de 4.000 persoas tomaron as uvas e gozaron coa música e a festa rachada. Unhas prebadaladas que se celebraron por primeira vez no ano 1998 e que xa son toda unha tradición na vila. Que non falte ningún ano que se repita, que isto está moi ben, moi ben. Por Vila García, feliz ano! Feliz ano! 25 anos que facemos este ano facéndoa, está bastante instaurada na cidade, sabes como está todo isto, ten xente de outros povos de por aquí ao lado, e bueno, moi divertida como podedes ver. Boas tardes, mércores 31 de decembro, último día de 2025, benvidos ao Galicia Noticias. Nun bar de Curtis non despediron tan ben precisamente o ano, entráronlles roubar e fixeron as bravas, espetando un coche contra a cristaleira do local, polo que a máis dos roubados os estragos son cuantiosos, arredor dos 40.000 euros, segundo as primeiras estimacións. Tamén lles levaron 1.200 euros da recadación. Saben polas cámaras que eran 3 homes encapuchados. Empotraron el coche contra la reja, no llegaron hasta aquí, aún cogieron más impulso y dieron como 2 golpes para tirar todas las paredes, los cristales, y así de ese momento entraron y fueron directo para la caja, y ya fue lo que dieron tiempo. Después salieron corriendo. As últimas horas do ano son de angustia para unha familia de Oleiros. Buscan un home de 76 anos con Alzheimer, o que lle perderon a pista na rúa Díaz Baliño. Todo apunta a que se desorientou, segundo el mismo dixo nunha chamada de teléfono, contra as 7 da tarde, na que describiu onde se atopaba. Cando colgou, o móvil xa non volveu estar operativo. Escoiten o nome e a descripción do desaparecido. A Víctor vai con pantalón vaqueiro, un polar azul, un gorro gris, desapareceu onte a 1 do mediodía. Estamos en búsqueda desde esa hora. A 7 chamou a uns familiares, deu unha información que había unha casa vermella de 3 plantas, unha zona de obras, de gravilla, perros ladrando. Pensamos que unha zona entre o Mercadona, Soñeiro, Punto Limpio de Sada, por aí podría ser. A Noitevella é un dos días do ano con maior risco de atragoamentos. Tanto na cea como no momento de tomar as uvas aumentan as posibilidades de que se produza este incidente. Os expertos dannos consellos para que un momento de alegría non se converta nunha emerxencia grave. Primeiro, 5 golpes interescapulares e a continuación, despois destes 5 golpes, vamos a colocar a nosa man por riba do ombligo, a outra man abrazando o noso puño e vamos a facer 5 compresións profundas para axudar a que ese corpo extraño saia. E recorden, tamén deben de chamar os servicios de emerxencias. Buscan un home de 76 anos en Oleiros. Padece Alzheimer e perderonlle a pista contra a 1 da tarde de onte na contorna da súa casa. Pola tarde foi el mesmo quen contactou cun familiar para contarlle que estaba desorientado e describiulle a zona na que se atopaba. Dende aquela non volveron saber del. É o home que buscan, chámase Víctor, ten 76 anos e padece Alzheimer. Os seus perderonlle a pista nesta urbanización de Oleiros na que vive contra a 1 da tarde deste martes. A calle Díaz Baliño e foi ao estanco de Oleiros. A partir de aí non se viu. A 7 chamou a uns familiares, deu unha información que había unha casa vermella de 3 plantas, unha zona de obras, de gravilla, perros ladrando. Pensamos que unha zona entre o Mercadona, Soñeiro, Punto Limpio de Sada, por aí podía ser. O seu teléfono móvil xa non volveu a estar operativo, foi cando a súa familia denunciou a desaparición e ao pouco activouse un operativo de busca que se prolongou ata as 3 da madrugada. Esta mañá, contra as 8, familiares e amigos saíron á súa procura. 3 horas despois, sumábase un amplo dispositivo dos servizos de emerxencias que o seguen a buscar por aire, mar e terra. Estamos intensificando la búsqueda en la zona en la que estamos ahora ubicados, en la zona de Mandín. Las últimas pistas que recibimos, pues nos dijeron que, bueno, nos llevan a intensificar la búsqueda por aquí.
Están os drones da Guardia Civil, unha zona do punto limpio están os cans da Guardia Civil, e depois os bombeiros de Oleiros, os voluntarios de protección civil, a Policía Local de Oleiros, está unha zona máis desde Iñás hacia Soñeiro, Vía Ártabra, e os voluntarios tamén, a xente, amigos. Vai con pantalón vaqueiro, un polar azul, un gorro gris. O Concello de Oleiros pide colaboración cidadá para poder localizar o seu veciño. Os teléfonos habilitados para comunicar calquera información son os da Policía Local e o 062 da Garda Civil. Nas últimas horas houbo un aparatoso rescate dun home que emborcou co seu vehículo tras impactar cunha pedra de gran tamaño que había na beira vía na Ramallosa, en Baiona. Aconteceu na tarde donte e foi o propio sistema automático de alertas do teléfono móvil o que deu aviso ao 112 Galicia. O vehículo quedou, como ven nas imaxes, coas 4 rodas cara arriba e o condutor colgado boca abaixo co cinto de seguridade. Ao lugar do accidente acudiu o GES do Valmiñor, que comprobou que era necesaria a excarceración do ferido. O home ten uns 70 anos, estaba consciente e foi trasladado finalmente a un centro hospitalario. Cunha previsión de temperaturas baixo cero, aumenta o perigo de coller o coche esta noite bella. A parte de non conducir baixo os efectos do alcohol, Tráfico recomenda tamén extremar as precaucións ante o risco de atopar xeo e bancos de néboa nas estradas. Moitos regresarán a casa este aninovo coas primeiras luces do día, os momentos máis fríos dunha xornada que será baixo cero en puntos do interior de Galicia. Hai risco de xeo e tamén de atopar algunha estrada esvaradía por mor da néboa. Con xeo na calzada ou incluso con neve, pois a distancia de frenado aumenta, pois pode chegar a aumentar hasta 10 veces máis, polo tanto a distancia de seguridade debería de ser maior co vehículo que circula adiante. Tamén podemos atopar néboas como a todos estes días, nese caso é importante asegurarse do bo estado das luces antes de coller o coche. Se é un vehículo que ten antinéboas dianteiras que son opcionales, é opcional o seu uso, pero se non as temos podemos utilizar as luces de cruce, e se hai unha néboa densa que non se ve, que non se distingue ben o vehículo, encender a antiniebla traseira. E ollo tamén cos animais xabarís fundamentalmente que poden sorprendernos, sobre todo circulando por estradas secundarias. Compre manter a calma e non facer movementos bruscos co volante. Nunca dar un volantazo, é dicir, é preferible investir o animal que dar un volantazo, porque eso pode provocar unha invasión do sentido contrario, unha colisión cun peche dunha finca, cun poste, unha farola. Asegurarse do bo estado dos neumáticos e da presión das rodas son outras recomendacións para unha condución segura. Sobre todo por non beber alcohol, xa é moi importante. E logo despois depende da climatología, claro. Hoxe chego ao meu destino e aparco o coche e olvídome, porque senón é un peligro. Se non é necesario coller o coche, moito mellor. E se hai que collelo, pois con moitísima precaución, sin beber. Lembrar tamén que xa hai que levar a baliza V16 obrigatoria a partir do 1 de xaneiro. 7 graus baixo cero foi a mínima doutra noite xélida en Galicia. Esa foi a temperatura que rexistrou Meteo Galicia ás 9:10 da mañá en Calvos de Randín. Foi outra noite de xeadas e néboa, sobre todo no interior, que é o que se agarda tamén para esta noite de fin de ano. Mañá día 1 a cousa cambia e chegarán as chuvias xa pola tarde polo oeste da comunidade. Mentres a maioría goza da festa durante a noite bella, hai quen traballa tanto ou máis ca un día calquera. Os servizos de emerxencia, por exemplo, están preparados para atender os incidentes que se sucedan ao longo da noite. Agardan, iso sí, ter que traballar o menos posible. Pro persoal de emerxencias de Vilagarcía de Arousa, esta é unha xornada de traballo intenso. Aquí xa comezan coa toma das uvas do mediodía e seguen durante a noite bella. Nestes días sempre hai un pequeno reforzo xa no servicio ordinario, ou procuramos que cubrir aquelas ausencias que hai no servicio, e hoxe en especial, o día 31 pola mañá, pois hai un operativo especial organizado. Teñen que estar preparados para atender calquer incidente, igual que os bombeiros, segundo nos contan no Parque de Boiro. A todos nos gustaría estar na casa nestas datas, pero é o noso traballo e aquí estamos para a ver se non temos ninguna intervención, porque nos derradeiros anos, tanto en Noiteboa como en Noitebella, pois si nesta zona, no Barbanza, pois tivemos intervencións que resultaron con persoas falecidas. Os incidentes máis frecuentes son os accidentes de tráfico e os incendios, e hai unhas horas especialmente complicadas. Si nestas datas, quizáis, despois do tardeo e antes de ir a cear,
un período de tempo conflictivo, e despois do chocolate con churros tamén é outra hora pois que é complicada para nós. Algunhas farmacias tamén están de garda ou abren os festivos para atender as urxencias. Ahora nesta temporada hai moito tema de patologías de inverno, que moitas urgencias e xente que ven con problemas que necesita medicación urgente. A marxe diso, o día 1 hai algún cliente que busca outro tipo de medicamentos. Mañá tocarán as resacas, mañá día 1, e algunha desos sempre hai todos os anos, sí. Todos coinciden no mesmo, en desexar unha boa festa e en pedir moita prudencia. Unha das incidencias máis perigosas que se poden dar esta noite son os atragoamentos. Se lles pasa a vostedes ou a alguén próximo, tomen nota de como se debe actuar. Queríamos uvas para... Vamos a ser 8 persoas. Nos compramos o ramo de uvas, así tal cual, e separamos 12 para cada un, e listo, para dentro. Metemos as uvas, un que ríe, outro que non as come, entonces fai a gracia. Queres acabar cas badaladas as uvas e non eres capaz. Un susto deso, de que me atragante, teño que botalas fora xa porque non podo, carriza, non me aguanto. Escoller as uvas máis pequenas ou quitarlles a pele ás bebidas son trucos moi empregados. Collemos as uvas, dividímolas e o que sacamos é a piel e a semilla. A ver, eu son dos repugnantes que espelexo, quitolle pepitas e escollo as máis pequenas. O que toque, hai alguén que quere elixir a máis pequena, pero non nos importa o que lle toca. Despois hai o que nos fai a trampa e nos quere poñer máis uvas, pero así. Na miña casa escollo sempre as máis pequeniñas, para min é máis para os nenos. No mercado hai diferentes aparellos para actuar en caso de asfixia por atragoamento, pero a evidencia científica recomenda a manobra de Heimlich. A día de hoxe comercialízase diferentes aparellos para desobstruir a vía aérea, pero a evidencia científica, insisto, di que a mellor de manobra é a maniobra de Heimlich. En caso de atragoamento, o máis importante é animar a tusir a vítima. Se non é capaz de toser, o máis importante é facer a seguinte maniobra. Primeiro, 5 golpes interescapulares e a continuación, despois destes 5 golpes, vamos a colocar a nosa man por riba do ombligo, a outra man abrazando o noso puño e vamos a facer 5 compresións profundas para axudar a que ese corpo extraño saia. E recorden, tamén deben de chamar os servicios de emerxencias. Se isto non funciona e a persoa queda inconsciente, hai que facer compresións de reanimación cardiopulmonar e chamar a emerxencias. Ahora hai que estar preparado. A maniobra para intentar axudar. Ao final comémolas, pero xa te digo, non o son das campanadas, porque non nos dá tempo que a risa. Desfrutar de beber de viño, que tamén eso axuda a baixar as cousas. Veña, agur. Estamos xa nas últimas horas nos mercados para habituallarse pro menú desta noite. María, cales son hoxe os produtos estrela? Pois para esta noite bella, neste mercado coruñés da Praza de Lugo, o que destaca está a ser o percebe. A boa mar destes días notouse. Hai moito e a moi bo prezo. E iso que a estas horas xa se vendeu moita cantidade de percebe, porque, como dicimos, é máis asequible. Hoxe véndese entre os 60 e os 160 euros o kilo. Nada que ver cos prácticamente 300 euros que se vendeu hai unha semana por Noiteboa. Tamén baixaron algo as centolas, mentres que a ameixa segue polas nubes pola súa escaseza e pode superar os 80 euros o kilo. En peixe, os máis buscados son, como sempre, os de forno, robaliza, rodaballo e besugo. Este último, o rei destas festas, que tamén pode rondar os 80 euros. Así é todo, poucos renuncian ao último capricho do ano, e iso notase no ambiente desta Praza de Lugo, xa ben chea dende primeira hora e cos postos ateigados de produto de calidade. E, por suposto, non nos podemos esquecer hoxe das imprescindibles uvas. Aquí na Praza de Lugo atopámolas entre os 4,90 euros o kilo e os 6,5 euros. Iso sí, subiu un chisco, como tamén manda a tradición en Noitebella. 5 euros máis baratiñas. 55, entre 55 e 60. Bien, como en estas fechas, ya se sabe. Siempre es un poquito más caro todo, pero está bueno la mercancía, que es lo más importante. Hay que darse un caprichiño, un ano, un día, unha vez ao ano, non pasa nada. Una lubinita, unos besugos y unas almejas. Para a cena de esta... Sí, claro, claro. Sí, sí, sí. ¿Son de aquí o...? No, bueno, venimos de Madrid, pero es mi mujer y mis hijas.
O día do ano é tamén unha xornada de moito traballo nos salóns de peiteado. Dende primeira hora, a clientela está a acudir a estes negocios para se peitear e lucir o pelo arranxado na noite vella. Nos salóns de peiteado, o último día do ano é tamén unha das xornadas de actividade máis intensa. A maior parte do traballo consiste en peitear, pero tamén hai quen se anima a tinguir ou a cortar o pelo. Pois un degradado por atrás e despois un pouquiño por arriba tiseira e nada, normaliño, nada fora do normal. A xenda de hoxe son peinados e maquillaxes. Anteriormente, os demais días sí que viñeron preparar o cabelo, con tratamientos, a cor, as mechas. Queremos ter o cabelo bonito sempre, non? Para estas fechas. É un día diferente, é un día de festa para todos, é un día que faz traballos pois tamén diferentes, e ao final todo o mundo ten esa festa no corpo, ese bon rollo, entonces, bueno, é un día bonito para traballar. A noite vella é, por tanto, unha data sinalada no calendario dos salóns de peiteado. Os servizos que adoitan prestar poden chegar a supoñer un importe de ata 3 díxitos. Como moitísimo, 100 euros, e unha mínima de 45-50 euros. É o que se ven gastando a xente nun día como hoxe. Desde os 20 euros, máis ou menos, hasta, depende, se leva tamén maquillaxe, poden ser hasta 50 euros, máis ou menos. Máximo 70, con peiteado, recollido, maquillaxe, o sea, con todo. Todo sexa por comezar un novo ano lucindo o mellor peiteado. Outra imaxe típica do último día do ano son as carreiras de San Silvestre, mezcla de evento social, deportivo e lúdico. A de Vigo foi este mediodía e nela participaron milleiros de persoas. É un clásico do Nadal vigués no que participan milleiros de persoas. Sempre vimos todos os anos a despedir o ano e a comenzalo con moita festa e bo humor. E sempre máis co día que temos precioso, aí estamos, dando o callo. Correndo ou camiñando, xuntos despiden o ano en familia ou cos amigos. Claro, esta carreira é para disfrutala cos pequenos, as familias e a disfrutar. Facer unha cousa saudable, traer comida para o banco de alimentos e pasalo ben. E para nós é unha tradición. É a primeira vez en Vigo, porque somos de Murcia e hemos corrido en Gijón 2 veces e ahora aquí en Vigo. Sí, locura, diversión e con a familia e a disfrutar. O de menos é a competición na San Silvestre de Vigo gaña a solidariedade e tamén os mellores disfraces. Imos de persoaxes creados por inteligencia artificial que bueno, agora está moi de moda todo isto nas redes e todo, entón, bueno, pois vimos caracterizados de inteligencia artificial. Somos un grupo de amigos, vimos todos os anos e nada, este ano tocou ir de conos de tráfico e somos o Bairraña Lacona, ese é o noso nome este ano. Con chocolate quente remataron os participantes esta xornada deportiva que invita a recibir o ano novo de xeito saudable e cun sorriso compartido. En Vilagarcía xa celebran por adiantado a entrada no 2026. Ás 12 do mediodía xa tomaron as uvas, unha tradición que comezou no ano 1998. Andrea, que tal o ambiente? Pois, como vedes, a festa segue nesta Praza da Rabella, onde ás 12 tomaron as 12 uvas para darlle a benvida ao ano 2026 da man de Carlos Blanco e Erea Hierro. Cada ano son máis os que se suman a esta tradición. Este ano estiveron aquí preto de 4.000 persoas que veñen de diferentes puntos de Galicia. Ademais, dende a organización repartiron uns 400 kilos entre as uvas e as gominolas, pero, por suposto, non faltou a copa de cava para brindar polo novo ano 2026. Eu estive na primeira edición, cando se fixo e non había tanta xente como este ano. Eu creo que sí que o ano que máis xente está disfrutando. A mellor do ano, é a mellor que temos aquí en Vilagarcía, ca de San Roque, pero esta non pode faltar ningún ano. Que non falte ningún ano, que se repita, que isto está moi ben, moi ben. Por Vilagarcía, feliz ano! Feliz ano! 40.000 euros en danos para roubar 1.200. Aconteceu nun bar de Curtis. Foron 3 encapuchados que esnafraron un coche contra o local para entrar. De seguida aquí, no Galicia Noticias. Xa non son só os comercios, tamén as oficinas de correos comezan a padecer a vaga de roubos da Coruña
Hai escasas semanas asaltaron a da Sardiñeira e desta volta foi a dos Castros. Non lograron apañar o seu obxectivo principal, que era a Caixa Forte, pero levaron paquetes e sospeitase que cartas certificadas. Ocorreu de madrugada e a oficina tivo que permanecer pechada boa parte da mañá. 3 encapuchados entraron nun bar de Curtis rompendo as reixas e os cristais de seguridade cun coche roubado. A dona do establecemento afirma que levaron 1.200 euros e causaron danos valorados en máis de 40.000. Eran as 2 da madrugada, un coche dá atrás e rebenta a reixa de seguridade, pero era só a reixa exterior da terraza, así que os ladróns volven coller impulso para romper a cristaleira e a porta de acceso ao establecemento. A dona do bar deu entreitado a reixa, pero de forma moi precaria. De feito, non abre de todo, porque a estrutura quedou moi danada. Empotraron el coche contra la reja, no llegaron hasta aquí, aún cogieron más impulso y dieron como 2 golpes para tirar todas las paredes, los cristales. Y así de ese momento entraron y fueron directo para la caja y ya fue lo que dieron tiempo. Después salieron corriendo. Os veciños que viven xusto en riba do local, familiares da propietaria, baixaron o oír en un estrondo, así que os ladróns fuxiron á presa. Fueron directo a la caja y solo llevaron el dinero que había, sobre 1.200 o así. A uno se le cayó dinero por el camino, todas las monedas, bueno, como ven. Y la verdad es que para lo que hicieron, ¿sabes? En plan, hicieron máis daño del dinero que llevaron. O coche rompeu todas as cristaleiras do bar, algunhas de varios metros de longo e todas blindadas. A dona estima que a reparación custará máis de 40.000 euros. O bar permanece pechado. A reparación levará varias semanas, polo que non poderá abrir para aproveitar o negocio destas festas. A Garda Civil ten encarreiradas as investigacións. O coche fora roubado hai 2 meses na zona de Melide. O saber do roubo, o dono achegouse a Curtis. Sí, anoche mismo estuvo él aquí, estuvo buscándome para que le enseñara los vídeos de las cámaras y todo. Y efectivamente, cuando veis, ese coche es mío, lo robaron hace como 2 meses o algo así, me dijo. Un roubo de película en Curtis. Yo siempre tenía en mente de que nunca podían entrar, porque tanta seguridad que había, pero bueno, ya ves. O botín do roubo foi ben distinto en Rianxo. A Fran, un veciño de Isorna que é criador de cans, levaronlle 7, unha delas unha femia a punto de parir. Máis alá do valor económico dos animais, superior aos 30.000 euros, o que lle preocupa máis é que os ladróns lles fixeran dano. Fran, malia ser moi coñecido e aprezado no mundo da caza e da cría de cans, prefere manterse no anonimato. Está devastado tras o roubo que sufriu nesta finca onde ten as canceiras no lugar da Vacariza, en Rianxo. Sospeita que foi planificado. Pola mañán cheguei e vin 2 ou 3 cans soltos e vin cortada a rede. O roubo foi moi sospechoso porque, vamos a ver, entraron por a finca daqui dun veciño, na del non romperon a rede e na miña a romperon. Ou ten que ser unha persona que conozca moi ben isto foi unha cousa planeada porque había material para roubar de construcción, que eu dedico má construcción, e non tocaron, viñeron polos cans, e quedaron 4 porque non lle collerían máis. Levaronlle 7 dos 11 que tiña, 2 machos e 5 femias, unha delas preñada. Malia o valor económico dos cans, uns 30.000 euros, a Fran o que lle preocupa é como estarán os animais. Teño 48 anos e levo desde o 18 criando e seleccionando esta raza. Claro, doime. A mí o diñeiro non é o que me importa agora. A mí importame os cans e máis o que me fixo o daño este. Iba unha perra preñada que estará ahora parida. Xa lle quitarían os microchips para que non sepan que son meus. E despois poden estar en calquer punto de España, poden estar en Portugal, pero bueno, eu desconfío que podan estar pola zona de Barcelona. Decepcionado coa marcha de investigación, di estar decidido a seguir indagando ata dar co autor do roubo e o paradoiro dos cans. 7 cans, deberíase mover isto de outra maneira, investigar máis a fondo, se hai que pedir teléfonos, e si facer as enquisas que sean, pero son 7 cans, eu non vou quedar calado, vou seguir buscando os meus cans. E hoxe, día 31, non podemos marchar sen antes expresarlles os nosos mellores desexos de cara a 2026. Escoiten porque seguro que están de acordo con todos eles. Que mi hermano hable bien. Que pase tiempo con mis amigos. Bueno, no sé muy bien cómo explicarlo, pero que sea muy divertido. Que haya fiestas. Que seamos todos buenos con la gente y ser buenos amigos con todos. Que nunca hubiera que pelear, que no hubiera guerras. Que Donald Trump declare la paz. Rematamos xa o último Galicia Noticias de 2025. Deixámolos coa tradicional mensaxe de fin de ano do presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Grazas, como sempre, por acompañarnos. Mañá estaremos xuntos o 2026.